Boas noites, moi boas noites, Aneigo, que tal? Ben, pois aquí estamos para a Bibliomancia de marzo. Ben, acabo de chegar dunha xornada de traballo un pouco estresante, estou ainda centrando, pero ou fago isto ou nunca o fago, non? Sempre comento o meu estado de ánimo ao comezar as bibliomancias porque creo que é importante, de feito, um, o estado mental e o estado, va a decir espiritual, pero o estado, um, refírome ao estado instintivo, o instinto. Hai que estar conectado non só dende a mente racional, senón tamén dende o instinto para poder facer boas interpretacións. É dicir, hai que estar inspirado. Entón, o estado de ánimo da persoa que fai unha lectura inflúe na lectura ou en como vai a facer a interpretación. Este é un segredo que as persoas que se dedican a facer algún tipo de lectura de oráculos non vos queren contar, pero xa vos lo conto eu, destripando os segredos da profesión a que non me adico. En fin, se sodes novos na canle, vou vos explicar. Bibliomancia é un sistema de adiviñación ben antigo que se adoitaba a facer cos versos de Virgilio, de Homero ou seguramente con outro tipo de textos, pero os clásicos eran Virgilio e Homero. Por suposto tamén a Biblia, e eu cando era adolescente deran facelo coas miñas amigas cun diccionario. Facíamolo na clase de francés, pero bueno, aquí facémolo cun diccionario de lingua galega. Consiste en abrir un libro ao azar e facer unha interpretación da palabra na que fuches caer ou da frase na que fuches caer. Entonces, ben, as miñas disculpas por esta pequena interrupción que, en fin, cousas que pasan, cousas do directo. Ben, a bibliomancia consiste niso, en abrir un libro ao azar e facer unha interpretación daquelas palabras nas que fomos a caer. Xeralmente tamén rematamos a lectura pois con unha tiradiña de cartas. E hoxe vamos a facer innovación, porque estes meses pois estivemos integrando outros libros, por exemplo, como a Nave dos Necios, que llevamos a dar un descanso, pero volverá a próximas bibliomancias. E hoxe apetecíame estrear con vos un tarot que creo que xa vos lo mosei, é o tarot dos gatos. Tiña ganas de facerlle unha review hai tempo, é dicir, unha análise crítica xunto con vos, porque regalou pois unha amiga que tamén é seguidora da canle, bueno, pois apetecíame compartir con vos tamén as miñas impresións sobre este tarot. A calidade das cartas é boísima e os gatiños son graciosísimos. E bueno, teño que decir que ao longo deste ano recibín algúns regalos
vinculados con cousas que falamos nesta canle por parte de outras amigas que tamén me siguen, que lle lo agradezo moito, e que en futuras ocasións tamén falarei deses regalos que me fixeron, vale? Porque creo que é unha parte necesaria do agradecemento, xa que me chegou por esta vía o agasallo, pois creo que tamén hai que mandar o agradecemento por esta vía. E nada, pois vamos a incorporar o tarot dos gatos. Iso sí, vou ter que usar a guía. Todos os oráculos que se mercan veñen cunha guía de interpretación, porque hai diferentes versións dos autores, é dicir, cada autor dun novo oráculo ten unha interpretación propia das cartas e unha simboloxía propia, ás veces máis próxima pois ás interpretacións tradicionais, numeroloxía, conexións astrais, todo iso, e outras veces pois son resultado dun estudio máis persoal de certas fontes, entonces por iso é necesario utilizar un pouco a guía. E como eu aínda non estou moi afeita a este tarot, porque a verdad saquei no pouco, pois bueno, vamos a utilizar a guía, vale? Así que, sen máis, porque quería facer un pouquiño as bravas tamén para comezar esta bibliomancia, pero realmente non teño moi artellado o discurso. É que a mediodía vin un reel de Silvia Abril onde decía, sei que foi a gala dos Goya, non? Onde decía que lle parecía moi triste que a xuventude estivese reencontrando a fe ou buscando é que non me acordo moi ben como decía, pero que a entristecía moitísimo que a xente moza volvera ao cristianismo e ao catolicismo. A min entristéceme realmente escoitar dunha persoa tal comentario. Certo é que nos pode parecer que nos pode chamar a atención, certo é que nos pode recordar tempos que non foron moi gráciles na historia, pero tamén hai que ter en conta algo que creo que non estamos a ter en conta, e é que cando as persoas se sinten en certa maneira vacías ou sen propósito ou non ven un futuro claro ao que dirixirse, ao que digan merece a pena este sacrificio porque no futuro vou a ter isto. Cando nos movemos en augas moi incertas, a pesar de que o temos todo e de que vivimos cómodamente, intentamos buscar unha razón trascendental para seguir aquí, buscar un algo que importa, buscar un vínculo cos outros superior ao mero trato cordial e veciñal, buscarlle sentido ás cousas. E sobre todo tamén nunha sociedade na que o temos todo. É dicir, vivimos cómodamente, algúns mellor e algúns peor, pero vivimos cómodamente, entón non temos que preocuparnos por sair a cazar todos os días, non temos que preocuparnos prácticamente por ter unha enfermidade grave e non poder sufragar os gastos médicos. Encima hai enfermidades que hoxe en día son curables, a diferencia do que acontecía hai uns 40 anos. Penso, porque me toca de preto, por exemplo, a enfermidade renal coa disponibilidade de máquinas de diálise, que ata hai uns, é que non quero mentir, pero ata hai uns 30, 40 anos non había tal disponibilidade. Eu vivo na Mariña, a xente tiña que se desplazar a Lugo, pero agora temos unha unidade de diálise no Hospital da Costa. É dicir, a nosa xeito de vida, a diferencia da maneira en que viviron os nosos avós e os nosos bisavós, ou de como se vive noutras partes do mundo,
é unha vida bastante acomodada. E iso implica que tes máis tempo, aínda que dispoñemos de pouco tempo, xa o sei, pero tes máis tempo para preocuparte por preguntas máis trascendentais ou para sentirte sen propósito. E incluso levamos un ritmo, este ritmo moderno tamén nos fagocita, que nos fagocita o tempo. É que non sei como expresalo, non sei a donde iba. Metinme en camisas de 11 varas, metinme nun gran campo de berenxenas. Como sallo de aquí agora? Quero decir, que a min non me parece tan extraño que despois de, ademais, un par de xeracións donde tendimos a ser máis ateos ou máis laicos ou crentes crentes teístas, pero non apegados a un dogma de fe concreto, é lógico que logo veña unha xeración que sexa completamente o oposto. Está na sangue nova, escrito no ADN, que ten que ir levar a contra os pais, en certa maneira. Pero é que, ademais diso, creo que vivimos realmente, igual non, igual a historia non me dá razón, igual dentro de 50 anos miramos esta época e diremos, pois non era unha época de tránsito, pero eu creo que sí, que estamos nun proceso de tránsito profundo que ten os seus síntomas sociais, e un deles é pois a volta da xuventude a unha búsqueda de fe. Iso nunca se foi realmente. Quero decir, que igual estou desacertadamente dicindo que agora vivimos unha época con unha característica moi diferente da que hai que preocuparse ou poñer a atención nela, pero igual non, quero decir, nos 60, nos 60, 70, o auxe das filosofías orientais en Occidente, que realmente xa comezou moitísimo antes, dende primeiros do século XX, que realmente xa viña de moito antes, porque se non se esquece que o catolicismo é só unha das vertentes do cristianismo, que ao longo de 2000 anos de historia houbo sempre intentos reformistas, ás veces aplacados e ás veces florecentes, non? O da reforma protestante de Lutero foi un deses casos, a anglicana foi tamén un deses casos, aínda que bastante peculiar a maneira en que se produciu a ruptura, pero temos moitísimas outras correntes ao longo da historia do cristianismo que precisamente abogaban por volver ás raíces do cristianismo primitivo, do primixenio, e que se foron considerando herexías, que se foron aplacando ou que foron, pois iso, constituindo outras vertentes. Non hai que lembrar os anabaptistas, os calvinistas, incluso podemos falar de mormóns, testigos, evangelistas de todos os tipos, o sea, a fe e a crenza e o cristianismo non é algo sólido e inamovible, non é un monolito que non evoluciona, e realmente durante moitísimos, ao longo de moitísimos séculos, foronse producindo intentos de reforma, intentos de volver á orixe, intentos de reconectar coa fe, non? Bueno, poño de exemplo o cristianismo, pero acontecen moitísimas outras religións, hai moitísimas correntes de budismo, en China fusionase co taoísmo, con confucianismo, é dicir, non son bloques pechados e sólidos que non evolucionan, precisamente son algo que flúe e que cambia coa sociedade e que se move, e ás veces, pois, buscamos fora do noso entorno, porque sentimos que atopamos maiores respostas aí, pois, por exemplo, cando co auxe, non, das filosofías orientais e das religións orientais, e outras veces pois reconectamos un pouco co que temos no propio territorio. As maneiras en que isto pasa podemos
a poñernos a analizalas, seguramente hai intereses por detrás, seguramente hai moitísimas cousas das que podemos sacar teorías moi tolas da conspiración, pero eu creo que a verdade e a realidade é que estamos a vivir un momento donde todo o mundo de algunha maneira ou doutra intenta buscar un camiño que sacie a súa sede de trascendencia, digámoslo así, non? Algúns atópano no yoga e outros atópano pois indo a retiros para rezar o rosario. Que eu non vos vou decir que non me dá certa grima falar con algunha destas persoas de certos grupos porque precisamente falan con moitas cancelas na súa mente, pero tampouco vou a criticalo, é dicir, mañá podemos ser calquera de nós, porque é unha ansia humana que vivimos individualmente, pero que logo vemos reflectido pois, nos movimentos sociais. Non sei se dixen algo coherente durante todo este tempo, pero vamos a comezar coa bibliomancia. Perdón pola chapa, pero que levo sabedes que levo moito tempo non sabedes que levo moito tempo, dígovolo eu, que levo moito tempo querendo falar deste tema da espiritualidade, das espiritualidades modernas e da búsqueda que como individuo realmente creo que fai continuamente e na que non o saiba, non? Como moitas outras veces dixen, a fe é algo que está secuestrada pola religión, pero a fe é algo que temos que ter todos os días para poder levantarnos da cama e facer todo o que temos que facer, non? Temos que ter fe en que a empresa que vamos a montar vai a sair ben, porque senón non a faríamos. Temos que ter fe en que vai ser un bon día no traballo, porque senón xa non iríamos. Temos que ter fe en moitísimas cousas todo o tempo, só que non lle poñemos ese nome, non? Porque deixamos fe como para algo máis grande, místico e inabarcable, que ao final acaba sempre vestido, non? Con vestiduras de diferentes religións, pero é algo que está aí. Entón, nada, deixo de dar a morga, vos podedes perfectamente poñer as vosas opinións en comentarios e podedesme levar a contraria despiadadamente, aínda que creo que estaredes comigo polo menos en que as palabras de Silvia Abril foron bastante desafortunadas. Bueno, sen máis, vamos a comezar. E como sempre, comezamos polo dicionario de lingua galega que nos dá unha palabra clave que é o marco no que se desenvolve toda a lectura. Echamos os ollos. Bueno, creo que agora mesmo vou a ter que repetir tirada porque caí na primeira páxina. É como que diccionario non me parece unha palabra que acaia moitísimo a lectura, aínda que poderíamos interpretar, por exemplo, que estiven intentando abarcar moitísimo no discurso que vos acabo de dar e ao final non cheguei a nada, quedeime con toda a man. Sigamos. Vamos a marear un pouco as páxinas porque senón... Vale, bueno, unha palabra curiosa. Encanar. Facer que un fluido vaya por un conducto. Os veciños xa encanaron a auga de regar dende a presa. Unir dúas cousas. Empalmar, empatar. Poñerlle unha vara a unha planta para que medre dereita. Ben. Encanar. Tanto se é crear un conducto para que un fluido vaya por el ou poñerlle unha vara a unha planta para que mede recta, estamos a falar de estructura. Así que marzo vai ser un mes no que temos que construir a estructura. A estructura
no que xa estamos inmersos. Vale, xa temos as augas correndo polo prado. Temos que poñer a estructura de regadío. Para que todas as plantiñas que temos las plantadas se reguen ben. Temos que poñer todas as varas para que todo iso que queremos facer, no que temos posta a fe e a esperanza neste ano, todos eses proxectos que comezamos ou que están comezando, teñen que ir dereitos, teñen que ir polo sitio que teñen que ir. Hai que encanar esas augas e hai que encanar esas plantas, que non medren tortas. Non, porque ás veces tamén é verdade que nas bibliomancias falamos de cousas moi etéreas, moi aéreas, moi intangibles ás veces, moi abstractas. E non vamos ao concreto, non? Tamén hai que canalizar todo iso. Vedes? Outra palabra tamén pode ser o momento de canalizar ideas, é dicir, todas esas cousas que non temos concretadas na mente, pero que necesitamos proxectar xa na materia. Marzo é o momento de canalizalas. É dicir, eres un escritor que ten unha idea de novela e aínda non se puxo a escribila, é o momento de poñerte, pero non de poñerte efectivamente ao traballo de escribir ou de sachar, senón de ir xa plasmando as ideas, canalizándoas, levándoas á materialidade. E así, pois, todas as cousas que se vos poidan ocorrer. Agora mesmo a min ocorreuseme a idea do escritor por esa idea tan moderna tamén, non? De canalizar as ideas que nos venen dun lugar superior, algo moi platónico, pero realmente tamén algo pois moi material, non? Hai que, o que pensamos hai que levalo á vida, o que queremos que debemos facer hai que poñernos a actuar, pero xa vos digo, non é ese actuar de acción, de ponte en movimento, non penses se tens que ir ali, vai, non, é o disfrutar dar ese paso. Cando da idea pasas ao movimento, disfrutar ese tránsito, non ir na acción, sino disfrutar ese paso, ese canal, esa canalización, e poñerlle a estructura necesaria para que se consolide. Para mí pareceme moi ben. Encantoume encanar. Bueno, cando vin a palabra, primeiro dixen, pero a verdade é que encanamos ben isto, encarreirámoslo ben, puxemos de estructura. Continuemos, vamos á Biblia. Fomos caer a Hechos de los Apóstoles. Fago porque todas as bibliomancias dos anos anteriores sempre iba a caer ao Antigo Testamento. Bueno, pois aquí estamos en Novo Testamento, que xa era hora de que nos fora tocando un pouco, e ademais Hechos dos Apóstoles. Parte da Biblia que non teño moi controlada, e que de feito puxérame como reto lector o ano pasado e ao final non o fixen, ler de feito Hechos de los Apóstoles, Feitos dos Apóstoles. Porque de vez en cando está ben repasar o texto. Bueno, fun caer o capítulo, a segunda parte, capítulo 12, versículo 25, o último dos versículos dese capítulo, que di: Bernabé e Saulo, cumplido o seu ministerio, volveron a Xerusalén, levando consigo a Xoán, chamado Marcos. Non sei moi ben que interpretar diso, a verdade. O versículo anterior di: a palabra do Señor máis e máis se extendía e se difundía. Bernabé e Saulo, cumplindo o seu ministerio, volveron a Xerusalén, levando consigo a Xoán, chamado Marcos. Bueno, estamos a falar de viaxe de volta, estamos a falar de camiño. O camiño tamén é un encauzamento, dos nosos pasos, encauzamento das nosas vidas.
Camiños, é moi curioso, porque eu onte estiven a escribir para min sobre camiños. Os camiños tamén nos moldean a mente, fannos obedientes. Ti vas paseando polo prado libre e salvaxe e vas polo camiño. Porque alguén che dixo cando eras pequena que non había que pisar a erva alta. E é verdade, non pisedes a erva alta. Pero decatádevos de como nos aprisionan os camiños, condicionan a paisaxe que vemos, condicionan a perspectiva da paisaxe que temos. Cando te desvías do camiño, cando decides subir a montaña polo carreiro que non é, ou polo carreiro de Corzos, ves todo dende unha perspectiva nova e pareceche un mundo novo. E non é un mundo novo, é simplemente que ti non miraras dende aí. ¿No? E é moi curioso, porque de verdade creo que os camiños de verdade cercannos as ideas, a forma de ser, porque moldean e apretan e configuran a forma en que vemos o mundo. E como non é o mesmo ver atravesar, non, a paisaxe galega por estrada en automóvil que atravesala en tren. Cambia totalmente a perspectiva do asunto, de como, aínda que estés atravesando o mesmo valo a ver dende dúas zonas diferentes. E sempre vas ter a posibilidade de velo dende esas dúas zonas diferentes, non dende outras, a non ser que te tires á aventura e á escalada e ao senderismo e lle botes valentía a atravesar o monte de xeito salvaxe. Pero tamén vos digo unha cousa, nin sequera os animais corren, brincan, escapan dos cazadores de maneira libre. Quero decir, bueno, non sei se o sabedes, nin sequera sei como se chaman, pero tanto os corzos como os xabarís como outros animais teñen os seus carreiros e son moi identificables. Cando ides dar un paseo polo monte, podedes velos, sobre todo onde atravesan por valados, pois vese os furadiños dos carreiros que fan. O sea, incluso os animais crean as súas redes para ir aos abrevadeiros de auga ou para ir a buscar alimento. De feito, é unha das súas perdicións, non? Porque os cazadores saben identificar moi ben eses carreiros e é así como dan con eles, por exemplo. Pero, por outro lado, tamén son a súa salvagarda, é o seu lugar seguro, así non se perden e saben precisamente por onde chegar a auga fresca. Entonces, os camiños son beneficiosos, pero tamén cercenan as nosas liberdades de experimentar o mundo. Non sei se ten moito que ver co texto bíblico, pero xa que me veo así a inspiración, pois así se queda a interpretación. Non é moi ortodoxa esta maneira, pero ou sí, é a miña ortodoxia. Isto como la oreja de Van Gogh. Creo en Dios a mi manera. Bueno, finalmente imos con a Ilíada. A ver que Deus homérico nos ven a acompañar durante este mes de marzo. De momento, sabedes que necesitamos estructura, poñernos a estructura ou confiar tamén nos na estructura que nos ven dada. Esa interpretación non a dixen antes, veume agora á mente, e aquí vos la deixo. Eu son máis de pensar que a estructura que nos temos que poñer, pero tamén é verdade que ás veces ven nos dada unha estructura coa que non estamos moi de acordo, pero simplemente temos que adaptarnos. A capacidade de adaptación a unha estructura que xa está para poder fluir, pois tamén é outra perspectiva diferente do asunto. Ilíada. Este libro non é tan fácil de
de facer que as follas se movan libremente, non? Entón hai que marealo un pouquiño máis. Vale, fun caer a Rapsodia Quinta, canto quinto. Diomedes, hombre, o noso amigo Diomedes, dijo y le arrojó la lanza que, dirigida por Atenea a la nariz junto al ojo, le atravesó los blancos dientes. El duro bronce cortó la punta de la lengua y apareció por debajo de la barba. Pándaro cayó del carro, sus lucientes y labradas armas resonaron, espantáronse los corceles de ágiles pies y allí acabaron la vida y el valor del guerrero. Bueno, non me parece moi esperanzador este parágrafo agora mesmo, verdad? É a loita entre Pándaro e Diomedes. Hai moitísimos anos que lin a Ilíada, xa non me acordo moi ben desta pasaxe, digo e todas as veces que fago a bibliomancia. Acto seguido, despois da morte de Pándaro, salta Eneas do carro co escudo e a larga pica, e temendo os saqueos que lle quitaran o cadáver, defendía hoy como un león que confía na súa bravura. Que podemos interpretar de aquí? Bueno, que confiemos, por exemplo, na puntería de Atenea. Igual, mira, as estructuras que debamos construir debémoslo facer cunha interpretación bastante moderna e occidental de Atenea, que é a deusa da, como se di, da intelequia, da inteligencia, da estrategia, vale? Acainos moi ben. Hai que construir as estructuras con unha estrategia, con un sentido lóxico. Estamos a, claro, marzo, mes de Marte tamén, momento de lanzas, metal, e que claro, canalización, encanar, lanzas, metal, lóxica, matemática, estrategia, non é o mes para o instintivo, non é o mes para deixarse levar, non é o mes para ser un hippie flower power, é o mes de construir algo estructurado, de mirar que pezas están no taboleiro e facer os movimentos con lógica, de construir a secuencia de movimentos que nos van a levar a acadar os obxectivos que nos teñamos establecidos para este ano, para esta temporada ou para este marzo. Pero todo me ven a falar de que non é o mes do instintivo, é o mes da lógica, da estrategia, do máis matemático que hai en nós. Algo, por exemplo, que eu personalmente debería entrenar máis. Non? Así, vedes, poño este exemplo persoal para que vexades máis ou menos como vos deberíades recibilo ou interpretalo para vos, non? E non tampouco seres Pándaro e non vos poñades a tiro, vale? E de parte de Atenea non vos poñades enfrente, precisamente, coa lógica, coa matemática, coa estrategia, coa técnica. Ela é tamén deusa da técnica, non? Da técnica do tecido, por exemplo. Entón é un momento tamén de sacar a relucir os nosos coñecementos técnicos. É un momento de confiar neles, de aferrarnos a eles, porque a través do coñecemento técnico, que é algo moi estructurado, é como vamos a conseguir aquilo que teñamos propósito. Que vos parece? A min pareceme que é unha pasaxe bastante complicada de interpretar. Estades moi calados no chat hoxe. Non me estades axudando nada. Ben, finalmente
finalmente non, porque finalmente sempre rematamos con un consello de Kuan Yin, pero vamos a pasar a unha pequena tiradiña de tarot dos gatos. E vos facer a review, prométovolo. Tampouco vos prometo cando, Entón, vou a barallar e vamos a sacar 3 cartas. Queremos saber como vai a ser o mes de marzo. Como se nos está presentando, que imos a ter que resolver neste mes e cal vai ser a resolución final. É dicir, 3 cartas. Presente, futuro próximo e futuro máis afastado. E xa vos digo, vou a sacar a guía do tarot, e imos a ler as interpretacións das cartas coa guía, porque aínda non estou moi afeita a simboloxía empregada polos autores, e bueno, aínda que utiliza os paus de ouros, copas, bastos e espadas, pero os gatos teñen actitudes que tamén hai que interpretar. Unha cousa curiosa é que non hai interpretación das razas dos gatos. Temos gatos siameses, careis, negros, de todo tipo, gatos destes exipcios tamén sen pelo, pero non hai unha interpretación destas variedades de cor nas explicacións das cartas. Bueno, que nervios. Que me parece un momento moi serio estar usando diante de vos unha baralla que case non utilicei. Saquei malas cartas. Pero eu así o tolo, sempre fago estas cousas en directo. Porque non teño remedio. Eu, vedes, son unha persoa sen estructura. Teño que entrenala este marzo. Vale. Primeira carta. 5 de espadas, volvemos ao metal, á lógica, á intelequia, ao pensamento, á mente, á parte máis racional. Cabaleiro de copas, moi ben, noticias pola parte emocional, por exemplo. Ui, é un 4 de ouros. Vamos ensinar as cartas porque son super cookies. Bueno, o 5 de espadas ten un pentáculo de espadas e un gato con un ollo chosco. Vedes? E a paisaxe é unha paisaxe nocturna con montañas ao fondo e con auga. E o gato está aí, pois na praia. O sea, é unha carta que nos fala como de exterior, do externo. O cabaleiro de copas, sen embargo, é unha carta que fala do interior. É un gato tomando unha copa de viño tinto. Tamén un ambiente nocturno, rodeado de plantas, non? Vive nunha casa a que lle gusta pois o natural, recrear a natureza no interior, pero é un gato moi doméstico. Está alegre. Este gato saiu da xornada laboral e venres pola noite e dixo, ahora tomo unha copa de viño que ben a merezo. Este gato é un traballador, caza moitos ratos, de luns a venres. E o 4 de ouros, que, bueno, esta non é moi espectacular, é un 4 de ouros bastante común, se coñecedes as cartas do tarot, non ten moito especial, pero ao fondo é unha cidade. Sí, é máis, recórdame unha cidade medieval italiana, agora non me vai a salir o nome da cidade esa das torres. A que salía en Crepúsculo, na terceira parte, creo lembrar, ou na primeira, non me acordo. Esas pelis só as vin polas risas. Bueno, pois aquí tedes, non? 5 de espadas, cabaleiro de copas e ouros, faltan nos os bastos. Bueno, claro, a ver, sacando 3 cartas, pois tampouco é moi... Pero bueno, é de reseñable, non? Que temos espadas, copas e ouros, non hai cartas repetidas. Entón, 5 de espadas.
5 de espadas di: esta carta indica que se viu implicado nun conflicto que resultou en pérdida. Claro, por iso o gato perdeu o ollo. Os 5 indican algunha perturbación, en este caso no pau mental, xa vos dicía, a loita produciu unha percepción exagerada do propio valor e das capacidades. Quizáis exista unha loita de poder e o mellor se fixo cargo de demasiadas cousas. Digamos que traemos unha sobrecarga, né? Vimos cansados desa pelexa que traemos contra o mundo porque temos demasiadas cousas encima. Esa é a miña interpretación agora mesmo, vale? E ademais é algo que nos carga mentalmente. Son cousas, pois outra vez, técnicas, profesionais, máis do mundo material, quizáis. Temos o Cabaleiro de Copas. As palabras clave que venen asociadas a esta carta son paixón, excitación e bendición. Os cabaleiros nos seus corceles tenden a representar cambios. O de copas representa o primeiro arrebato romántico. Pode representalo a vostede ou a unha parella, ou ben a paixón embriagadora ou puro placer que a veces necesitamos para aproveitar ao máximo a nosa vida creativa e emocional. A carta pode apuntar tamén a unha proposta ou invitación. Bueno, a miña interpretación nesta tirada, que tampouco que non vai ser desacertada para nada sobre o que vos contei a primeira vista das cartas, é que vimos dun momento de moita sobrecarga mental, de traballo, do que sexa, no que casi sentíamos que estábamos, bueno, xa case polo chan, xa acabamos choscos dun ollo, e agora cheganos un momento de relax, de descanso, de decir, bueno, todo iso que está aí fora, pois que siga aí fora. Necesitamos un momento de relax doméstico, de disfrute, de gozo, en parella ou sós, con amistades ou con parella. É dicir, disfrutar da parte máis emocional da vida e de nós mesmos, non? E de incluso, pois, veña, vimos dun momento tamén austero, non? Pois dámonos algún pequeno capricho, algún placer. Que hai anos que non vou ao cine, pois vou ao cine. Que hai anos que non como, que sei, lasaña, pois como unha lasaña. Hai que dar eses pequenos praceres, porque sen eses pequenos praceres, o sea, ten que haber un equilibrio. Sen eses pequenos praceres, pois tampouco podemos ser eficientes no plano lóxico e mental. E sen ter unha estructura no plano lóxico e mental non podemos encauzar ben eses pequenos momentos de gozo, digo eu. Entonces, finalmente, 4 de ouros. Si, xa sei que fago cortes moi abruptos. Palo de ouros. 4 de ouros. As palabras clave asociadas a esta carta son éxito material, estabilidade e satisfacción. Os esforzos do pasado conduciron a un grado de seguridade económica e estatus, e isto fainos sentir feliz e orgulloso, ademais de proporcionarlle unha boa base sobre a que seguir avanzando. Non obstante, debería refrenar a tendencia a aferrarse demasiado ao que posúe, porque a posesividade impediralle avanzar. Bueno, que non vos volvades unhos avaros, unhos necios avaros, como os necios da nave dos necios. E que, digamos que, bueno, que marzo tamén vai presentarnos un momento de calma e de relax. Se vimos arrastrando moito destes meses pasados, vos saberedes cada un cal é a vosa penitencia. E é un momento de relaxarse e que todo vai a salir ben. Que non vamos a facernos máis ricos, pero polo menos non vamos a ser máis pobres, que están as circunstancias globalmente mundiais un pouquito inclinando a balanza
cara a crisis. Pero bueno, nos de momento, marzo, imos a pasalo ben. O sea, se tiera que determinar unha aura para este mes, diría que é unha aura de tranquilidade, de calma despois das batallas. É un momento, bueno, aquí incluso vos digo, mira, un momento, é que me adoro esta carta. Adoro esta carta, estou proxectando os meus desexos sobre ela probablemente, pero aquí vos lo traio. Esta carta é o disfrute, o inicio da primavera, o decir, buah, ahora cando tergues pola mañá, bueno, os que vivides na capital non, pero os que vivimos no rural, no medio do prado, que sales pola mañá e todo recende diferente, porque empeza a ver as primeiras flores, e cantan os paxariños, e incluso así cando empeza as noites de xeada, cando está todo despexado e podes mirar as estrelas, que esa é unha cousa que aquí na Mariña pois rara vez se pode facer, é dicir, cada vez que acontece algo no ceo está nubrado. Eu teño unha teoría que este lugar, esta pequena esquina de Galicia, aquí coas súas montañas e tal, ten unha maldición divina. Algo fixemos nun pasado moi remoto, cando deuses, anxos e outros seres poblaban tamén este planeta. Algo fixemos, que todos os poderes celestiais decidiron condenarnos a non poder mirar nada do que fan que sexa interesante, porque sempre nos van a mandar nubes. Para nós está vetado. O sea, non podemos ser grandes astrólogos, nin astrónomos, nin o que sexa, porque aquí sempre está nublado. Entonces, como é que non vas a entender nada? Que vas a entender? Pero a 2 días que podes ver a Osa Maior. Cando volves, o día que aprendes cal é Orión, cando volves a velo xa non te acordas. Dis, pero eso, que é eso? Ai, sí, que son estrelas, xa non me acordaba do que eran. É unha cousa así, o sea, hai uns días contáballe a unha persoa bastante cercana a min tamén, que sempre recordarei con cariño o primeiro eclipse de lúa que vin, porque debeu ser o único. Porque eu escoitara aí na televisión e empeñeime en que quería velo, e era un eclipse de lúa que acontecía sobre as 12 da noite, e o día seguinte había colexio, non? Entón, tanto insistín, tanto interés mostrei que miña nai deixoume quedarme hasta as 12 da noite, que foi difícil aguantar, para ver como comezaba a oscurecerse un pouquiño a lúa. Non me acordo se era eclipse total ou se era parcial, creo que era parcial. E nada, despois fume dormir e listo. E un recordo moi bonito que teño con miña nai, que a pobre muller pois fixo que el sacrificio de quedarse tamén hasta as 12 para ver o eclipse, non? E bueno, pois non sei por que o conto, pois supoño que porque había que contalo, non? Porque é un privilexio de vez en cando, o sea, é un privilexio, non de vez en cando, o sea, é un privilexio, pois ter pais, non, que se preocupan así pola crianza dos fillos, quer decir, que non o delegan todo así no colexio, en plan de, pois mira, xa aprenderán o que é un eclipse nos libros, non? Senón que tamén se preocupan polo ensinar empírico. E creo que é algo que se foi perdendo tamén socialmente. Bueno, non sei, é que non conozo todos os tipos de familia, nin a todos os pais do mundo, pero creo que hai certa sensación así como xeral, non? De que vai á escola, total, para que lle vou ensinar eu non sei que se eso xa o vai aprender na escola. Pois non, porque hai algo que na escola non che van a poder aprender, pero sí que che aprenden na casa, que é a fascinarte polo mundo que te rodea, non? Cando venen e che explican algo co que estás en contacto directo na vida, non? E non dende unha aula estudando taxonomías de plantas que están aí fora, pero non te levan a ver non te levan velas.
Agora sí que hai profes moi modernos, pero que se hai que pedir un permiso á dirección e que despois que os papás firmen non sei que, non sei canta historia. Mira, este mundo é moi complicado. Bueno, en fin, como sempre, bibliomancia sen a seriedade que quixera. E sempre meténdome en camisas de 11 varas, pero teño que decir que o paso sempre moi ben con vos facendo estas bibliomancias. Agardo que me deixedes comentarios aquí en YouTube cando este vídeo se suba a YouTube. Agardo tamén acertar un pouquiño coas predicións para o mes de marzo, non? En fin, vémonos na próxima bibliomancia.